tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Comenzamos, seguimos con esa cuenta atrás. Tan solo queda 3 días para las elecciones generales del próximo 23 de julio y, como no, seguimos conociendo el programa de las diferentes fuerzas que se presentan este domingo. En esta ocasión, esta noche, nos acompaña quien encabeza la lista del BNG por el Congreso en A Coruña. Estamos hablando de Néstor Rego. Néstor, un placer tenerte esta noche aquí. Lo mesmo digo. Lo primero de todo, ¿cómo describiría estos años de gobierno de izquierdas? Ben, o balance que temos que facer creo que ten luces e tamén moitas sombras, non? Porque foi un goberno que, a pesar de que para se poder constituir precisou de apoios de forzas nacionalistas, de forzas soberanistas, o propio voto do BNG foi determinante na investidura, só cumpriu parcialmente os compromisos con este país e incumpriu unha parte non só dos acordos, sino tamén das súas propias promesas electorais, non? E isto eu creo que é relevante tamén para entender o escenario en que nos enfrontamos a estas eleccións, porque é un escenario en que parece que o grande risco é que a dereita e a ultradereita poden chegar ao goberno do Estado, mas desde a nosa perspectiva isto non é tanto porque este amedrando na sociedade un apoio ás forzas de dereita, senón, sobre todo, porque eses incumprimentos por parte das forzas do goberno, do PSOE, de Unidas Podemos, agora Sumar, o que provocaron é decepción no seu propio electorado e, por tanto, unha desmovilización dunha parte dese electorado que ve que non se cumpre, ou que non se cumpre boa parte dos acordos en relación con Galiza, ou que non se derroga realmente a reforma laboral do PP, ou que non se recuperan dereitos nas pensións, que non se derroga a lei Mordaza. Lóxicamente, esa decepción leva á desmovilización, non? Agora hai moitos chamados ao voto útil, porque efectivamente que goberna a dereita é un risco de involución real en dereitos democráticos, en dereitos sociais. O que acontece é que corresponde que haxa certa coherencia, non? Desde logo, no caso de Galiza, nós si facemos ese chamado a votar. Creo que todo o mundo debería votar pola opción que considere. Como digo, no caso de Galiza hai unha opción que ademais actuou con coherencia, defendendo este país e defendendo os avances sociais e parando a dereita, que é o BNG, e, por tanto, eu creo que isto nos dá legitimidade para tamén pedirlle agora ao pobo galego que nos dea máis forza, máis representación, ¿no? Hablaba de acuerdos incumplidos. Su voto, el del BNG, fue decisivo para la investidura de Pedro Sánchez. Un acuerdo que decía que se incumplió. ¿Cuáles fueron los prismas, los acuerdos con los que llegó para poder llevar a cabo esta investidura y que no se pudieron realizar? Bueno, home, eu quero comezar por destacar aqueles que se realizaron, lóxicamente, non? Bueno, pues empecemos con esos primero, vamos por la parte positiva. Sí, porque efectivamente hai unha parte deses acordos que ou foron cumpridos ou están cumpríndose. Aí están pois eses descontos históricos na AP9, a primeira vez en máis de 40 anos que en vez de subir as peaxes da AP9, pois baixan os seus usuarios e usuarias habituais, pagan exactamente a metade do que pagaban no ano 2019 porque teñen gratis a viaxe de volta, ou aqueles que fagan o traxecto entre Vigo e Redondela que antes tiñan que pagar, agora xa non teñen que pagar, non? Ou aí están estas, pois os traballos de rexeneración, de saneamento da Ría do Burgo, que levaba moito tempo esperando, sendo reclamada por todos os concellos e a veciñanza da área metropolitana da Coruña. E está, por exemplo, pois tamén a licitación da conexión ferroviaria co Porto Exterior da Coruña, sobre de modernización da liña entre Ourense e Lugo, por poñer só algúns exemplos. Pero é verdade que hai outra parte que está incumprida, unha que afecta, por exemplo, a Ferrol, e que a nos preocupa especialmente porque somos conscientes de que Ferrol ten unha dificultade especial coas comunicacións, cos transportes públicos e particularmente co ferroviario. Reparemos que un dos elementos dese acordo de investidura era a modernización e electrificación da liña entre Ferrol e a Coruña, a construción do bypass de Betanzos, tamén a liña entre a Coruña e Lugo, a saída sur, non? E hai outro acordo que tamén nos parece preocupante que non fose cumprido, como é a creación de novos xulgados de violencia de xénero no noso país, non? Porque cando se fala de violencia de xénero,
ia dicir todo o mundo, mas non, porque aí sabemos forzas políticas que negan mesmo que exista violencia de xénero, cando isto é unha evidencia, unha constatación lamentablemente dolorosa, porque ainda non hai moito, pois tivemos 3 casos de mulleres que resultaron mortas por violencia de xénero, pero a maioría das forzas políticas estamos de acordo en que é necesario combater a violencia machista, pero para iso non chegan con declaracións, hai que ter actuacións, non? E, por tanto, esas ferramentas adecuadas, e unha delas son eses xulgados específicos de violencia de xénero sobre os que nós continuaremos insistindo tamén no próximo período, non? ¿Cuál sería el balance que hace usted de su labor en el Congreso durante estos años? Eu creo que o balance do traballo do BNG é positivo e ademais dá má impresión de que hai boa parte da sociedade galega que o valora así. De feito, eu destaco en moitas intervencións que a campaña do Partido Popular, máis alá dese mantra de rogar o sanchismo, que eu non sei o que significa e se eles mesmos pois saben o que significa, en Galiza está orientada a intentar convencer que o BNG non foi unha forza útil no Congreso. Claro, cando teñen que facer iso é porque teñen que loitar contra a percepción social xa asentada de que efectivamente o BNG foi unha forza moi útil a este país, non? Eu falaba do acordo de investidura que desbloqueou a Axenda Galega con elementos que están cumpridos, outros que é verdade que están pendentes, e a responsabilidade de quen incumpriu, lóxicamente, do Partido Socialista especialmente, pero o BNG non se detivo aí. Claro, ao longo de 3 anos e medio pois levamos numerosas iniciativas ao Congreso. Estamos falando de aproximadamente 1.500 iniciativas entre preguntas orais, escritas, proposición non de lei, proposicións de lei, etc. Levamos tamén alrededor de 1.000 enmendas aos orzamentos do Estado, aos 3 proxectos que houbo, que ademais conforman unha radiografía, eu creo que bastante exacta, da realidade deste país, dos problemas que ten pendente este país, polo menos naquilo que depende do Estado, e tamén máis de 1.000 enmendas a diferentes leis. Algúnas das cales saíron adiante. Aí vaya la siguiente pregunta. Miles, muchas, pero ¿cuáles son las que se ha podido constatar? Eu podo facer referencia, por exemplo, a unha das últimas que foi a Lei de Pesca Sustentable, unha das últimas leis que se aprobou. Houve algunhas que quedaron aí pendentes polo adianto electoral, lamentablemente. Eu, por exemplo, hoxe pois mantive unha reunión con entidades de economía social de Galiza e estaban especialmente preocupados porque hai 3 leis que estaban xa a punto de iniciar a tramitación no Congreso, a lei de empresas de economía social, a de cooperativas e a de empresas de inserción, e quedaron aí pendentes. Pero unha das últimas foi esta lei de pesca sustentável, e nesa lei nos introducimos por medio de 3 enmendas 3 cuestións que nos parecen relevantes. Unha é que se deba garantizar por medio dun procedimento telemático o voto dos mariñeiros embarcados, esta é unha bella reclamación do sector do mar. Unha segunda, que o goberno teña que facer un catálogo de enfermedades profesionais do sector pesqueiro e marisqueiro. Isto é importantísimo porque para alén do correcto tratamento pois das baixas, das doenzas que teñan que ver coa propia actividade, pois tamén vai servir para axustar máis os coeficientes reductores á hora de acceder a unha xubilación, non? Pensamos nun traballo especialmente penoso como é o marisqueo a pé, non? E un terceiro que é o impulso a convenios colectivos no sector do mar para garantir tamén mellores condicións para os traballadores e traballadoras. Entón, en definitiva, eu fago un balance moi positivo porque non houve cuestión que afectase a Galiza que non nos levásemos ao Congreso e defendémola con coherencia, non? E creo que iso marca tamén unha diferenza con outras forzas políticas que temos que dicilo, non actuaron desa maneira, porque claro, a min gustaríame que lle explicasen a cidadanía galega ou a cidadanía de Ferrol por que votaron en contra de propostas que obxectivamente beneficiaban os veciños e veciñas desta cidade, pois, por exemplo, para ter máis partidas para mellorar esas infraestructuras ferroviarias, a conexión de Ferrol, bueno, pois coa Coruña ou da rede de ancho métrico entre Ferrol e Ribadeo, ou de unha partida de 1 millón de euros, só de 1 millón de euros para rexenerar a ría de Ferrol, ou unha partida, é verdade que máis ampla, pero non de 100 millóns de euros no conxunto dos orzamentos do Estado, tampouco é ninguna cousa que non sexa asumível para transformar Navantia nun complexo industrial integral que permita diversificar a actividade, pero incorporar tamén a construción naval civil, que para nós é unha das chaves de que poida haber aquí máis actividade e máis carga de traballo, por tanto, máis emprego, non? máis
máis actividade que favoreza a creación de emprego, non? Vuelve a encabezar de nuevo la candidatura nacionalista gallega por A Coruña del BNG y todas las encuestas parecen que dan mejores resultados. ¿Qué sensación tiene? Pois a verdade é que por un lado, coa satisfacción de termos feito o traballo, de termos cumprido os compromisos, e por outro lado, con esa expectativa de que efectivamente pois ese labor que realizou o BNG no Congreso de defensa dos intereses deste país, das maiorías sociais de Galiza, con coherencia, pois que poida ser recoñecido e que se traduza tamén nunha maior representación. Por que apelamos ademais a esa confianza do pobo galego? Pois por unha cuestión que creo que é moi fácil de entender. Nos con un diputado conseguimos arrancar un bon acordo de investidura, que, como decíamos, unha parte foi cumprida e outra incumprida. Por tanto, isto permítenos tamén decir, mira, é que con 3, 4, 5 diputados e diputadas non é que vayamos ter esa posibilidade de arrancar un acordo puntualmente, sino que se somos decisivos, porque eses diputados poden ser determinantes para establecer as maiorías parlamentarias, eso danos a capacidade de presión ás forzas que conforman o goberno para obrigar a que cumpran os compromisos, non? Ter un mecanismo eficaz para que nunca máis o goberno español pois se esqueza de cumprir con Galiza, nunca máis marxine o noso país, porque ademais no noso caso non se trata xa de atender necesidades perentorias do presente, trátase de recuperar un déficit histórico que temos particular en investimentos, particularmente en materia de infraestructuras ferroviarias, tamén de saneamento das rías, en moitos ámbitos un déficit histórico en relación con outras comunidades do Estado español, non? ¿Cuál es el decálogo que presenta el BNG para estos próximos años? Pois ese decálogo contén, eu creo que medidas que ademais son moi claras. A primeira é, precisamente en relación co que estou dicindo, volver a un horizonte de investimento na Galiza de 2.000 millóns de euros. Ese 2.000 millóns de euros xa foron superados nos anos 2008, 2009 e 2010, justamente cando os votos dos dous diputados do BNG eran decisivos para poder aprobar ese orzamento do Estado naqueles gobernos de Zapatero, e por tanto conseguimos superar por primeira vez na historia a partir do ano 2008 os 2.000 millóns de euros. Despois viñeron os gobernos de Mariano Rajoy e ese goberno do PP primeiro, e tamén nos últimos anos os de PSOE e de Pedro Sánchez baixaron o investimento na Galiza por debaixo de 1.000 millóns. Hai que pensar que o orzamento do ano 2018 do Partido Popular foi de 936 millóns, pero é que o do ano 2021 do PSOE foi de 832 millóns, aínda máis baixo. E máis grave porque foi nun contexto en que prácticamente todas as comunidades subían o investimento por riba de 50% mesmo, e no caso de Galiza baixaron, non? Entón, volver a ese horizonte dos 2.000 millóns de euros, ainda que sexa progresivamente, non somos realistas, pero creo que hai que tratar con xustiza este país, é fundamental, porque aquí temos déficits que outras comunidades pois teñan resolto, non? Que en Galiza non existan servizos de cercanías, por exemplo, e que non hai ningunha área urbana no Estado español de máis de medio millón de habitantes que non teñan servizo de cercanías. Unha cidade como Santander, con 240.000 habitantes, ten servizo de cercanías, pero varias urbanas metropolitanas, como a da Coruña ou de Vigo, pensemos, se o consideramos, porque efectivamente podría considerarse o ámbito da cercanías, a rexión urbana a Coruña Ferrol, estamos falando de 650.000 habitantes. Que importante sería que houvese ese servizo de cercanías ferroviarias que revolucionaría a mobilidade nesta área. E cal é a razón de que non existan? Pois porque os gobernos españois do PP e do PSOE históricamente o que fixeron foi alternarse na discriminación a este país. O BNG colocou esta cuestión sobre a mesa e nós temos a certeza de que no próximo período ten que resolverse. Mais, para alén dos investimentos, aí temos, por exemplo, a concreción de infraestructuras sobre as que se debe actuar. Temos, por exemplo, reverter a crise industrial deste país. Para iso a modernización de Navantia é fundamental, porque é un polo de actividade económica chave no conxunto do país. Temos tamén cuestións que teñen que ver coas competencias, coa asunción de novas competencias, porque 14 anos de goberno do Partido Popular e de Feijóo, a 13 deles,
o balance é desolador, cero competencias asumidas, non? Hai moitas materias que aínda están pendentes, non? Con respecto a las gestiones llevadas a cabo en este gobierno durante estos últimos años, el Partido Popular critica el desprecio que el gobierno ha tenido con Ferrol y su comarca. Desde el BNG, ¿usted cree que han despreciado a la ciudad? Eu prefiro non utilizar ese tipo de termos de si despreciaron ou non, que son subxectivos, non entendo que o faga o partido. Sí, efectivamente, nese sentido nos dicímolo con claridade. O goberno español non tivo en conta as necesidades de Ferrol e evidentemente tratou Ferrol e o conxunto de Galiza de forma moi injusta. Eu xa facía referencia aos orzamentos do ano 2021, en que o investimento na Galiza baixa cando sobe en todas partes, pero que o do ano 2022-23 en parte grazas a esa posición de firmeza denunciado BNG sobe un pouquiño, 200 e pico millóns, pero sigue se situando en 1072, e esas necesidades de Ferrol non están recollidas. E máis, eu facía referencia a como é posible que diputados e diputadas elexidos por as circunscripcións galegas, algún ou algunha de Ferrol, votasen en contra de partidas que obxectivamente beneficiaban esta comarca, non? Puxen algúns exemplos. Se unha partida de 1 millón de euros simplemente para facer un proxecto para a regeneración da ría de Ferrol, como é posible que os partidos do goberno PSOE e Podemos, incluída pois a que hoxe é candidata, que é desta comarca, votasen en contra desa emenda do BNG? A verdade é que non parece moi facilmente explicable. E a única razón é que os diputados e diputadas das forzas estatais ao final fan o que lles mandan as súas direccións en Madrid. Esa é unha grande diferenza co BNG, que como a única dirección que ten é o pobo galego, pois estamos ali con coherencia defendendo aquilo que pode beneficiar o pobo galego. Pero deixeme dicir unha cousa, pero claro, esa denuncia do PP non deixa de ser demagóxica, porque as necesidades de Ferrol, cando falamos de ferrocarril, cando falamos de traballo, de regeneración da ría, de compensar pois a Ferrol por os impostos que o Ministerio de Defensa non paga polo 20% do territorio urbano, cando falamos de todo iso, estes problemas non son dos últimos 5 anos. Xa existían cando gobernou o Partido Popular, por non ir máis atrás, entre 2012 e 2018. Por tanto, o PP é exactamente igual de responsável de ese injusto tratamento con Ferrol, ¿no? ¿Y qué propone Néstor Rego para cuando esté en el Congreso para defender Ferrol? ¿Cuáles van a ser los pilares básicos en los que se va a basar? Eu xa fixen referencia ao feito de que conxuntamente nós temos que aumentar a capacidade de investimento, e nesa capacidade de investimento hai cuestións que son ineludíveis, non? Que Navantia explote toda a potencialidade que ten para a actividade económica, diversificándoa. Nós non temos ninguna dúbida sobre iso, pero en todo caso lembrando que é un estaleiro e por tanto que a actividade fundamental debe ser construir barcos, que se incorpore dunha vez a construción naval civil. ¿Qué opina de la construcción del dique seco tan demandada? Ben, o que é evidente é que se necesita modernizar as instalacións, non? Nos non vamos a entrar en si o dique seco, que efectivamente pois sería, non sabemos que hai certa polémica pola ubicación que en principio se prevé, polo impacto que pode ter, pero é evidente que se necesitan unhas instalacións adecuadas se queremos responder a esa potencialidade de construción de barcos, non? Pero máis alá disto está a cuestión das infraestructuras, que sigue sendo chave. Hai que comunicar Ferrol co eixo atlántico. A liña do eixo atlántico debe completarse, por un lado, polo norte, desde Betanzos a Ferrol, con ese bypass, e polo sur, entre Vigo e a fronteira portuguesa. Eso permitiría comunicar Ferrol tamén co conxunto de Galiza e con Portugal. Ferrol ten que ser compensado por todos eses terreos de defensa que non pagan o imposto de bens inmobles, non? E isto é unha carga económica porque o peso deses terreos en Ferrol é inmenso, non é como noutras cidades que pode haber unha instalación, dúas, non? Aquí estamos falando, decía antes, de aproximadamente 20% do territorio urbano de
de Ferrol. A rexeneración da ría é chave tamén para nós. Si collemos máis ampliamente a comarca, pois podemos entender que é preciso camiñar cara a transición xusta, e iso implica, no caso das Pontes, en que cerrou Endesa, que haxa un concurso de transición xusta, recoñecendo pois a capacidade do nodo de evacuación, que é de 1400 megavatios, e que iso permita atraer tamén novas empresas ás Pontes e a comarca, que sexan capaces non só de absorber o emprego que se perde co peche de Endesa, sino crear tamén máis emprego, non? Ao fin e ao cabo, nós o que entendemos é que cando estamos ali no Congreso, a nosa preocupación ten que ser que os cidadáns e as cidadás galegas vivan mellor, non? Que teñan un futuro mellor, non? E hoxe o emprego é fundamental. Ou, como antes mencionaba, nesa liña, ten que haber un xulgado de violencia de xénero en Ferrol, claro que sí, non? Que opina del Pacto de Estado por Ferrol? Pois é un pacto que se as forzas que o promoveron e o asinaron fosen coherentes, podía ser positivo, mas dá a impresión de que máis unha vez foi unha operación propagandística, especialmente por parte do Partido Popular, que non se traduce tampouco, nin siquiera, en que en relación coa Xunta da Galiza haxa unha actuación clara e decidida que non xa que impulse a actividade económica en Ferrol ou que impulse as infraestructuras, sino que polo menos intente reverter no mínimo ese declive permanente, non? Porque aquí continúan pechando empresas, non é xa que se reducise ao mínimo a actividade nos estaleiros frente a eses máximos históricos que tivo, e que continúan pechando empresas. Non hai tantos anos pechou Poligal en Narón, pero que hai menos aínda pechou Siemens Gamesa nas Somozas. Sorprendentemente, unha empresa que se dedicaba a facer componentes para enerxía eólica, cando temos tantos parques en Galiza en tramitación, porque foi unha operación de deslocalización de Libro que, por certo, se podría ter evitado se o goberno no seu día recuperase un dos elementos que non tocou da reforma laboral do Partido Popular, como é a autorización administrativa previa dos seres, porque nese caso a Xunta de Galiza tería a capacidade de determinar se autorizaba ese expediente de despedimento colectivo ou non, e non había razóns económicas nesa empresa ou en Vestas en Viveiro para facelo, porque, como digo, non era un problema de crise económica da empresa, foi unha cuestión de deslocalización pura e dura, de que lles interesou máis ir producir a Portugal ou ir producir a Polonia, non? Hablaba anteriormente ese juzgado de violencia de género, el BNG votaba esa tan, pues, problemática o debatida, mejor dicho, ley del solo sí es sí. ¿Qué opinión tiene al respecto a día de hoy? Creo que foi unha lei na súa concepción moi positiva, pero é evidente que tiña un problema, non? E por iso o BNG desde o primeiro momento dixo que había que revisar esa lei. Positiva por qué? Porque efectivamente é a primeira lei que coloca o consentimento no centro. E isto a nós parecenos esencial. Pero, aínda que fose porque hai xuíces que fan unha interpretación desde preconceptos machistas, que pode ser, cando se está constatando que ao amparo desa lei se están revisando a baixa condenas, pois, lóxicamente, esa lei pois debe ser modificada puntualmente. E, por tanto, nós criticamos tanto a posición de Unidas Podemos, que se encastelou dicindo que a lei non tiña ningún problema, cando todo o mundo vía que sí, cando era evidente que sí, como a atitude do Partido Socialista, que desde logo foi máis grave, porque ao final o que fixo foi pactar co Partido Popular para retroceder novamente, quitando o consentimento do centro e volver ao Código Penal da manada, non? Entón creo que esa falta de entendemento entre Unidas Podemos e o Partido Socialista acabou resultando nun retroceso, nun avance que se tiña producido, porque era perfectamente posible unha revisión da lei deixando o consentimento no centro e evitando que pudese haber pois, interpretacións que favorecesen o escarcelamento ou a revisión de penas de agresores sexuais, que creo que é algo que todo o mundo rexeita, lóxicamente, non? ¿Qué medidas propondría el BNG ante la situación en la que estamos con esta inflación, con los problemas que hay con la vivienda? ¿Qué propone?
No seu día presentamos unha plataforma, levámola ao Congreso, defendémola públicamente, mesmo fixemos movilizacións, porque entendemos que, aínda que o goberno en algunhas cuestións actuou na boa dirección, quedou moi curto, non? E eu só poño un exemplo. Estivo ben a subvención de 20 céntimos por litro de combustível, tendo en conta que axudou a moita xente que se cadra non podía ou tiña máis dificultades para pagar o combustível, non? E a sectores como os transportes ou como a pesca, etc. Pero tería estado moito mellor, que era o que defendía o BNG, establecer un tope ao prezo dos combustíveis no mercado final, porque iso impedía que puidese haber facerse a trampa que efectivamente vivimos, non, de que 2 ou 3 días despois de que se implantara a subvención de 20 céntimos xa subiran os combustibles. Establecer un tope ao prezo dos combustibles era perfectamente posible e non nos poden decir que non, porque ao final acabaron establecendo un tope ao prezo, por exemplo, da bombona de butano. Exactamente igual que se estableceu da bombona de butano, se podería ter establecido o do gasóleo, o da gasolina, o da electricidade, pero no mercado final, porque ao final o topo ao prezo do gas efectivamente tivo algún efecto, pero tamén tivo un efecto que en última instancia é compensar as eléctricas que siguen tendo beneficios multimillonarios cando a xente non pode pagar a factura da luz. Isto é inexplicável e inxusto, non? Actuouse pola vía dun imposto ás eléctricas, á banca, ás grandes fortunas, que se fixo temporal, nós defendíamos que fose permanente, e con tipos maiores e baixando tamén os limiares para que tributasen máis empresas, porque eses recursos públicos poderían servir para digamos, promover políticas que posibilitasen que a xente puidese abordar ou sair desa crise con máis facilidade. E un último elemento, bueno, e tamén tope a unha cesta básica dos alimentos, non? Que foi unha das propostas que defendemos. E un último elemento é renunciar a un incremento do gasto militar que nun contexto de crise social e económica creo que ninguén entende. Pensemos que só no ano 2023 foron 3.000 millóns de euros máis para o Ministerio de Defensa, un aumento de 26%, cando eses 3.000 millóns de euros, pois, desde logo, estarían moito mellor investidos en políticas sociais, no reforzo de servizos públicos, na política de vivenda, de facilitar o dereito efectivo ao acceso á vivenda, na creación de emprego, etc. Desde logo, as prioridades do BNG son as políticas sociais e non a compra de armamento, que ademais fundamentalmente pois, se fai a Estados Unidos, que é quen se beneficia deste tipo de decisións, non? Por otro lado, hablando de las elecciones y de sus votantes, ¿qué le diría a aquellas personas que votaron al BNG en estas anteriores elecciones, en las elecciones municipales, y que ahora están dudando en si votar pues a otra formación? Pois algo moi claro, non? É que se confiaron no BNG nas eleccións municipais, deben confiar tamén no BNG nestas eleccións xerais, porque nós non lleximos fallar de ninguna maneira, e porque ademais o voto ao BNG non é só un eslogan vale dobre, non? Vale para defender os intereses deste país, e seguramente por iso pois hai xente que valora e que confía na posición do BNG, pero neste contexto vale tamén para frear a dereita, non? Porque entendemos que o que pode levar a algunhas persoas a dubidar é ese medo a un goberno da dereita e da outra dereita. Entendemos ese medo, pero que teñan absoluta certeza de que si confían no BNG, os diputados e diputadas no BNG, que ademais poden sair, van ser exactamente igual de útiles que os do Partido Socialista, poñamos por caso, sendo xenerosos, para evitar que haxa un goberno de dereita, pero que si é tamén evidente que os diputados e diputadas do Partido Socialista non actúan coa coherencia con que actúa o BNG a hora de defender os intereses do noso país. Hai un dato que é esclarecedor. Co resultado das eleccións municipais, o BNG tería 4 diputados, un por diputadas, un por circunscripción, e moi perto do quinto, que sería o segundo da provincia da Coruña. Por tanto, se todas as persoas que confiaron no BNG nas eleccións municipais volven a confiar no BNG, teremos ese grupo galego forte, 4, 5 diputados, que ademais serán diputados menos para o Partido Popular, diputados menos para a dereita, ¿no? Lo que sucede que esos son con respecto a las elecciones municipales, pero según el último barómetro de sondaje, si nos centramos en la comunidad, daría al Partido Popular 12 diputados, el PSOE 7, el BNG 2, al igual que, en este caso, perdona, que Sumar, y no tendría representación Vox.
Sí, pero acontece que as enquisas son enquisas, sempre poden fallar, e Confía en nos las... estamos ademais bastante afeitos a superar as enquisas, non? Eu só poño un exemplo nas eleccións... No nos pongas tezanos, por favor, de ejemplo. Nas eleccións galegas as enquisas dábanos que pasaríamos de 6 a 9, 10, a que máis dábanos 12, ao final tivemos 19, multiplicando por 3 o número de diputados e diputadas e situándonos como segunda forza política no Parlamento de Galiza. Nestas últimas eleccións municipais, pois aconteceu un pouco o mesmo. Por exemplo, en Santiago de Compostela decían que podíamos sacar 4 nós, 4 Compostela aberta, ao final nos sacamos 6 e temos a Alcaldía de Santiago. Tenemos que finalizar esta entrevista ya, pero no quiero terminar sin preguntarte una pregunta bastante importante. Si llega a ganar la izquierda y en ese pacto va en el Congreso el Partido Socialista, se une a Sumar y necesitan al Bloque Nacionalista Galego, ¿qué reclamaciones le va a hacer para que tengan que cumplir, para que se pueda llevar a cabo esa investidura? Pois xustamente na liña do que estaba falando hai cuestións que son chaves, subir o investimento a 2.000 millóns de euros, poñer sobre a mesa a transferencia de competencias que este país necesita para completar e fortalecer o seu autogoberno, políticas sociais, por exemplo, cumprir coa lei de dependencias a débeda de 200 millóns para aplicar as accións relacionadas coa dependencia, crear os xulgados de violencia de xénero no noso país, en todas as cidades do noso país, que haxa un proxecto para rexenerar as nosas rías e que se preste atención a reverter esa crise industrial xa cronificada que ten un efecto, ademais, devastador, porque provoca desemprego e provoca emigración, especialmente entre a mocidade. Non son cuestións que son chaves para nós. Nós, desde logo, imos frear a dereita, pero tampouco non imos dar un cheque en branco a ninguén. Creemos que os intereses de Galiza deben estar presentes e non poden ser nunca máis esquecidos polos gobernos españois. E o BNG é a garantía diso, non? Néstor Rego, un placer tenerte esta noche en este espacio abierto y mucha suerte para este domingo. Pois moitísimas grazas. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Recordarles que nos pueden seguir en nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o también en la radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche.